Claro que sí, a pel ten memoria e protección solar todos os días do ano, non só en verán, Pola mañá, pode ser, antes de sair da casa, poñémonos un pouco de cremiña na cara e polo menos xa algo arranxamos. Eu o certo que se me poño a contar non remato, porque teño moitísimos lunares, pero o certo que me esquezo deles en moitas ocasións, non me acordo nin de que os teño aí. Pero hai para moita xente que isto é prácticamente unha sinal de identidade para moitos famosos. Fíxense, seguro que saben quen son, de quen estamos falando. Marilyn Monroe, co seu lunar tan característico, Cindy Crawford, arriba dos beizos, ese lunar tan sexy, que foi un sinal de identidade para a modelo. E, por certo, Concha Velasco, a nosa chica Yeye, que o certo é que non era un lunar de verdade. Primeiro pintábao e logo xa o tatuou, porque claro, máis práctico é, non? Porque se lle borra, ao final, pois mellor tatualo. Dicía a chica Yeye que se inspirou en a actriz, en Elizabeth Taylor, para pintalo. E xa non só estamos a falar de famosos que os poñen, senón tamén que se lle dedicaron cancións e todo, non? Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca. Di a canción, menos cantarlle cancións aos lunares e máis protexelos, non é? Moi boas tardes, Cristian, que tal? Boas tardes. Sí, Cristian, non sei que dis ti. É moi importante vixiar esos lunares, porque detrás deles podes agochar unha enfermidade que se coñece como melanoma, que onte celebrábamos ese día que se lle dedica a esta patoloxía canceríxena, por sorte, que non é moi frecuente dentro do tipo de cancro, pero que sí que é moi maligno. Entón temos que estar atentos a calquera mancha, calquera cousiña rara que nos apareza na pel. Sobre todo aqueles que nos suxiran que é un pouco como o patiño feo, non? Da nosa pel e nos chama a atención. Por eso, moi importante, vedes aí en pantalla... A regra do ABCDE. Faciliño, como abecedario, non? Meteron todas as letras A mí isto enseñaronmo no colexo, para saber, non? Entón, para lembrarse, moi importante nos lunares ver eso, a simetría, non? Que teña o tamaño, como é, se ten algunha zona que é máis puntiforme, outra máis reta, entón moi ben que sea, porque un lunar que é benigno vai ser simétrico, non? E o maligno, que ten posible características de malignidade, vai ser asimétrico. Os bordes, non? Un lunar que é benigno vai ser regulares, nestes os bordes son irregulares e cun aspecto máis feo. Canto máis rara sexa a forma, máis perigoso pode ser ese lunar ou esa mancha. Algo de malignidade. Digamos que estas son as sinais de alerta, non? De alerta, exacto. Cando nos temos que preocupar a hora de vernos, non, a nos mesmos e dicimos estos son os sinais. Correcto, nunha lunar ou calquera manchiña que teñamos na pel. A cor, non? Vos se vedes calquera lunar que tedes na cariña, eu aquí que teño dos, ves que é unha cor que é normal, non? Marrón, negra, a cor que sexa, pero é unha soa. Nestes que poden ser malignos, vamos ter varias cores, non? Pode ser máis vermello, pode sangrar, como falaban antes no vídeo, e incluso, pois eso, un cor a veces blanquecino, como se tuvera un velo por riba que os cubre. Entón xa nos dá algo que sospeitar. O diámetro, non? Os que temos os benignos solen ser menores de 6 milímetros e os que poden ser malignos son maiores de 6 milímetros. E se vemos que algún dos nosos lunares ou das nosas manchas medra, preocuparse, temos que preocupar. E despois a evolución, ver como vai cambiando co tempo. E sempre que vemos eso, consultar ou ben co noso médico de cabeceira de atención primaria que nos derive, non? Porque hoxe en día, cos avances que hai, poden facer eles unha dermatoscopia ali en consulta directamente ou incluso a través dunha imaxe, mandanlle unha consulta ao dermatólogo de referencia e el mismo xa lle contesta e xa lle di, pois é necesario que acudan ao especialista ou calquera cousa. Entón é moi importante eso, non dubidar e acudir ante calquera cambio, calquera dúbida que se presente ao médico de cabeceira. Cristian Bispo, noso enfermeiro de cabeceira, eu quero saber onde temos que buscar no noso corpo esas manchas e esos lunares. Ao final parece como un xogo, non? Pero o que falaba María, que todos os días temos que botar esa crema ao sair da ducha, crema solar a diario, verán e inverno. Eso nunca me canso, é un fondo de armario que temos que ter no baño sí ou sí. É case máis importante que a propia crema hidratante, senón non faz nada. Porque ao final de feito, hai cremas hidratantes que xa teñen. claro. Despois falamos un pouquiño delas tamén. Volvendo ao tema que falábamos, non? Da exploración. Pómonos diante do espello. Se temos alguén que nos axude, podenos mirar na parte de atrás das costas, pero sobre todo nos no espello, a cara, pescozo e peito, que é onde máis se van a topar. Caso 60% deste tipo de lunares malignos ou de malignidade van estar nesa zoa. O coro cabeludo, que penderíades, na cabeza, claro, como vamos ver? Claro, non se ve, pero a veces ao palpalo notamos eses bordes, ese abultamento. Exacto, entón, pois acudimos, non o vemos, pero se alguén non lo ve, podemos acudir e paralo a tempo. O brazo e axila, nas mans e nos pés, nas palmas, tamén poden a veces aparecer algún. Si, eu teño aquí, pero bueno. Parece normal.
normal, Aí está, ese é normal. Ten boa Pequeniño, pinta, hai que ten boa vixialo. pinta, sí. Despois na nuca e na espalda, tamén pois, nos glúteos e nas pernas. En cales sabedes, en calquera parte do corpo pode aparecer unha manchiña ou un lunar que temos que vixiar. Sí, sí. Aquí o teño, Aí o aquí o tes, teño. ves? Pero teño outro aquí no Sí, nariz, ves, non sei se aí, se ve aquí, sí. non? Algúns dinme se é un piercing, Casi non é parece. lunar. É que é tan grande. Eu teño un como Cindy Crawford, mira. Case eras igualiña. No morro, no morro. A ver, que me dixeron que me ibades levar á praia. Oi, Tedes-me aquí que montado o sorte. chiringuito. Imos á Eu, praia. vamos. Hai que darlle un Estamos aplauso aquí. á xente de Atrezo, a xente de producción que montáronos montou aquí. unha praia espectacular. Moi ben. A verdade é que grazas, porque xa que nos quedamos aquí no Plato da Hora Galega, non podo ir á praia, pois polo menos Agradecese polo menos ter o Atrezo. Teletransportámonos. Claro. Porque ven a praia, non? Porque a veces cando imos non temos en conta esas proteccións que temos que ter, porque ao final estamos falando dunha patoloxía que na maior parte pódese previr, é dicir, o 90% dos casos de melanoma e calquera afección da pel é previble, quer dicir, non hai ningún tipo de problema, é que temos dúas ferramentas básicas, a protección solar, sempre, como falábamos antes, todos os días, e na praia cada 2 horas aplicala, ou se imos á auga ou se sudamos, pois lóxicamente hai que aplicala. O saír da auga, volvémola a aplicar. aínda que poña waterproof ou que sexa, sempre. Volvémola a poñer. E sobre todo ahora ao principio do verán, que sabedes que sempre queremos estar morenos para aparecer, pero bueno, hoxe no mercado hai cantidade de cosméticos que simulan pois, un moreno ou calquer cosa, entonces podemos recurrir a eso ao principio que nos dá, é que decir, non por estar máis moreno vamos a estar máis guapos, porque a pel, como decía a señora no vídeo, ten memoria, Sí. e eso non o vemos, porque É dende pequeniños. é desde ben pequenos. É que non haxa tanto contraste, non? É que non nos expoñamos ao sol así de golpe, de primeira, senón que vayamos pouquiño a É moi pouco. importante. E o parasol? O parasol, tanto o parasol como o Que sombreiro. se está a perder, está pasando de moda o parasol e non debería. Sí, eu son moi de crema, pero de parasol non tanto. Eu falo moitas veces cando imos á praia cos meus amigos, porque eles sí, as cervexas, os bocatas e tal, que a neveira non pesa, pero cando queren levar o parasol din, eso pesa e molesta moitísimo. Ou eso pas bebidas, Eso non é? non, pero pas bebidas sí que leva. Claro, Entón, pa o parasol. sempre, parasol e protección a diario e que máis cando imos á praia. E ti, Lamela, fuches algunha vez a mirar os lunares e as manchas? Nunca, pero estánme entrando ganas. De feito, lle preguntar a Cristian logo cando rematemos que me mira aí, que me Miramos faga aí. unha visita express. Tes que ir. De feito, pero teño moitos, teño eu moitos. fun, Veches ali. ata o hospital de Ourense, ben coñecido polo noso Sí. querido Cristian, para saber como é unha revisión dermatolóxica dos nosos lunares e das nosas manchas, para coñecer en profundidade como traballan os nosos profesionais sanitarios cando nos achegamos a eles preocupados pola nosa pel, que recordamos é o órgano máis grande do corpo e tamén dos máis sensibles. José, dermatólogo aquí no Hospital de Ourense. Estamos nun día importante. O día do melanoma, para que a xente se conciencie da importancia que ten revisar e ter ben controlados as lesións pigmentadas, os lunares. Que os galegos e as galegas estemos pendentes e revisemos as nosas manchiñas e os nosos lunares. É moi importante porque para detectar os melanomas, pois os melanomas, que é un tipo de cáncer de pel que pode chegar a ser moi agresivo, de unha maneira precoz. O mellor sistema é a autoexaminación, observación de cambios, en que sean pequenos, consultar sempre no médico de familia. E por que decidiches, Lourdes, vir a revisar as túas manchiñas e os teus lunares? Haber salido algunos nuevos y por cambios en ellos. Pareció más extensión y por haber sangrado también. Y sobre todo porque tengo un familiar ya afecto. Son profesores de riesgo en ese sentido a agricultura. Os mariñeiros en alta mar chegaron a edad 40, 50 anos, todos teñen moito daño solar. En Ourense, máis todavía, maior de 65 anos, un tercio da población, entón aumenta moito o cáncer de pel. Es la primera vez en casi 70 años, entonces no estoy muy pendiente, pero últimamente hubo algunos cambios. Normalmente nos visitan pues por lunares que ellos notan que o bien aumenta de tamaño o que se abultan o que les empiezan a picar o a molestar. Saber autoexplorar a piel, mirala, non todos os días, evidentemente, pero de vez en cando é saber cuáles son os datos de alarma, eso é fundamental. Que o propio paciente note os cambios e que poda acudir a tempo. A prevención é fundamental. La verdad que hay bastante concienciación con eso. Cuando notan cualquier cambio nos suelen consultar. Vine porque me salió la manchita y me dijeron en Tenerife que era cancerosa. O problema co sol é a queimadura ou o acúmulo do daño solar a largo plazo. Xa desde a infancia, por eso é moi importante a fotoprotección, ter cuidado co sol, que a exposición solar, que a radiación ultravioleta, dende a infancia.
aos 20 anos xa se ten recibido o 80% da radiación ultravioleta que unha persona vai a recibir durante toda a súa vida. Yo animo a la gente a que cuando noten cambios como los que él nos ha comentado que pueden resultar peligrosos, que acudan a su médico de familia, porque si realmente confirmamos esos signos de alarma, con la vía rápida, la verdad que tienen cita en dermatología con mucha celeridad. Pois, galegos e galegas, se tedes algunha preocupación coa vosa pel, acudide rapidamente ao vosso centro de saúde máis próximo. Graciñas. Gracias. Gracias.